A principal reivindicación que temos é reclamar traballo digno e sobre todo tamén loitar contra a guerra imperialista que nos queren impoñer dende a OTAN e na Unión Europea, porque entendemos que esta carreira armamentística o único que vai a levar é que paguemos nós nova débeda pública que se vai a esta vez investir en armas e ademais que nos vai a levar a unha situación de guerra na que os mortos as vai a poñer a clase traballadora. Creemos que a situación na que nos quere meter o capital é demencial e entendemos que a clase traballadora neste momento ten que ter como prioridade parar esta carreira armamentística que se nos propón desde a OTAN e da Unión Europea. Gracias, Ricardo. Nada. Bos días a todos, moitísimas gracias por vir e hoxe é un día moi especial pos traballadores, moi especial tamén para min porque me estreno no meu primeiro de maio e nada, temos un lema que, bueno, con un claro doble sentido, de protexer o conquistado, gañar o futuro. Estamos aquí na rúa, convidamos a todos a vir a asistir porque estamos aquí pois para defender os logros que fomos conquistando ao longo destes anos, como pode ser pois o salario mínimo, a reforma laboral, reforma de pensións, os ERTEs, é dicir, logros que protexeron emprego, logros que fan que a vida dos traballadores sea moito mellor e agora está en risco, entendemos que está en risco, porque hai persoas pois que queren acabar ca democracia, que queren acabar con eses logros, como, bueno, pois estemos vendo o señor Trump que é a guerra dos aranceis, e iso que vai facer pois é poñer en peligro a situación dos traballadores. Entonces estamos aquí para protexer pois estas cousas que fomos conquistando e tamén pois para gañar un futuro, porque nós seguimos traballando, seguimos querendo conseguir pois logros, retos, temos novos retos para os traballadores e, bueno, pois hoxe saímos á rúa pois para conseguir unha reducción da xornada laboral a 37,5 horas, o ideal sería menos, pero bueno, sería un pequeno paso e temos outros logros como tamén pois endurecer o despedimento, acabar ca siniestralidade, mellorar o tema da vivenda e por iso saímos á rúa e por iso estamos hoxe aquí e esperemos conseguilos pois para mellorar a vida dos traballadores, da xente que representamos, porque para iso estamos. Bo día a todos e todas. Afortunadamente temos un bo día para este primeiro de decía que bo día a todos e a todas e que afortunadamente temos un bo día para celebrar e para reivindicar cuestións que quedan pendientes neste primeiro de maio. Un primeiro de maio que é noso, o da clase traballadora, que é un espacio que non vamos a renunciar a ocupar, por moito que algúns nos insultes e nos amedrenten, como pasou esta semana pasada con eses que se chaman obreiros, con ese frente obreiro, que ao final teñen a súa vida laboral en blanco e non saben o que significa ir ao Tajo ou ir a chollar. E por outra banda, esta cidade é unha cidade eminentemente reivindicativa que xogou un papel fundamental na conquista das liberdades e da democracia no noso país. Nós, os heredeiros deses feitos, temos que protexer o conquistado e temos que seguir traballando para gañar futuro. Ese gañar futuro, co que decía o secretario xeral do UGT, con esas medidas imprescindibles como é a reducción da xornada, porque toca xa reducir a xornada. Os traballadores e as traballadoras deste país non traballamos, non vivimos só para traballar. Toca reducir a xornada e outras cuestións que están en riba da mesa. Nos preocupan moitísimo os discursos belicistas. Nós sempre decimos que ten que imperar a razón e o diálogo e, hoxe, neste primeiro de maio, además de ser un día de celebración e de reivindicación da clase laboral, tamén entendemos que é un día sociopolítico para defender esas conquistas que vos decía ao inicio. Por lo tanto, protexer o conquistado, gañar futuro e esperemos que eso siga así. Gracias. ¿Qué tal? Este día de reivindicación que é o día 1 de maio, Día Internacional do Traballo, por tanto, o día dos traballadores e das traballadoras, da clase traballadora, en un momento ademais onde estamos vivindo ese ataque por parte da dereita e da ultradereita contra os dereitos dos traballadores, ese mundo que está cambiando e que hai que reivindicar todavía máis eses dereitos e, sobre todo, facer do Día do Traballo
todos os días do ano, non solamente o 1 de maio. Esa consecución de dereitos que os socialistas fomos poñendo arriba da mesa, esa consecución da subida do salario mínimo interprofesional, ese cambio hacia os contratos temporais para ser indefinidos, o salto que facemos ademais para garantir as pensións e a súa habilidade no futuro, e sobre todo ese impulso que vamos a dar decididamente a novos dereitos como é o da reducción da xornada laboral a 37 horas e media. Bueno, todos os dereitos que costa a súa conquista e sobre todo que todos os días temos que manifestar esa conciencia de clase para seguir avanzando na consecución dos dereitos. Tamén aquí en Galicia, donde tamén temos que recuperar esa posición de xerar máis emprego. Ese é un plazamento que facemos ao Partido Popular e Alfonso Rueda, de que hai que aproveitar as oportunidades para xerar máis emprego, porque estamos perdendo no diferencial co resto do país. Estamos perdendo en capacidade de superar tamén as cifras de desemprego en relación cas mulleres, un 14% máis baixa esa cifra, e por tanto temos que apostar pola mocidade galega, esa mocidade que fuxe, que non ten unha primeira oportunidade, e finalmente tamén temos que reconsiderar todas esas posicións en relación cos dereitos dos traballadores e das traballadoras. Para iso é que loitamos socialistas. Hoxe empezamos o día de máis facendo un acto de memoria, de recoñecemento ao pasado, esa memoria da que estamos tan orgullosos e que temos que reivindicar, porque ao final non solamente son lembranzas, é o recordo do que aconteceu, do que pode volver a acontecer e sobre todo que nos marcan ese camiño na defensa dos dereitos dos traballadores e das traballadoras, que é o signo dun partido que ten máis de 168 anos de historia. Bueno, el 1 de mayo en Vigo siempre fue un día muy importante. Alcalde, ¿puede subir un poco a su izquierda? Yo puedo ir para izquierda, para derecha, para centro, ya sabes cómo es esto. Decía que el 1 de mayo es un día tan importante en esta ciudad, porque esta es una ciudad de economía, de industria, de actividad económica, y con miles y miles de trabajadoras y trabajadores que queremos que tengan todos sus derechos. Y avances importantes, el salario mínimo, pensiones, pero hay algo a lo que no vamos a renunciar, la reducción de la jornada laboral. Está habiendo unos aumentos importantísimos de productividad, porque todas las nuevas tecnologías y la forma en la que vosotras y vosotros, por ejemplo, trabajáis, significa que todo es mucho más eficiente. Y eso se tiene que repartir a través de el reconocimiento salarial y el tiempo de trabajo. Y por tanto, claro que es muy bueno la reducción de la jornada laboral, porque eso va a hacer que los trabajadores y trabajadoras estén en mejor contexto y sean todavía más productivos. Los que se oponen a la reducción de la jornada laboral le hacen un flaco favor a la economía. Y lo dice el alcalde de Vigo, que es la ciudad de la economía, y vivimos de la economía, y es nuestro leitmotiv. Pues visto desde aquí y como mensaje a toda España, hay que reducir la jornada laboral. Tenemos que trabajar menos tiempo, lo hacemos con gran eficacia, y esta es la gran reivindicación que hoy se hace desde Vigo. Yo quiero dar la bienvenida a todos los líderes sindicales y políticos, singularmente al secretario general del Partido Socialista, por estar hoy aquí, porque Vigo es el lugar donde esto salta. Además, queremos saltar con esta manifestación a España. Queremos que España sepa de las movilizaciones de Vigo y de nuestra defensa de las trabajadoras y de los trabajadores. Así que viva el 1 de mayo y viva Vigo. Alcalde, perdón, yo quería preguntarle por el estado de la depuradora. Han pasado ya unos cuantos días desde el apagón. Se dijo a la gente que mejor no se bañase, ¿no?, por el estado del agua. No sé en qué situación está, si se va arreglando ya el problema y cuándo estará solventado. Sí, ya hay un número de playas que las analíticas de ayer dieron ya normal. Hay todavía 2 que no. Y bueno, vamos a esperar un poquito de cautela hoy, a ver qué dan las analíticas. Ahora dentro de un rato las tendré, y yo le digo a la ciudad, hasta que el alcalde lo diga, que nadie se vaya. Muy amable. Gracias. Gracias.